Aquí estemos, xa cocidiñas, dá gusto, eh? Ben medio chollo feito este Rafa, seguro que parou a cocelas. Vamos catalas. Punto de sal, sabor. Doce, xusto. Tengo toque salgado tamén, eh? Hai un fondo moi, moi rico. Teño caldo fervendo. Tan boas, que rico. Oh, esto en un revolto aquí. Oh, o con unhas lentellas. Me deron unhas lentellas e tal, e por o medio unhas formigas. Unhas ortigas, unhas estrugas. Eso sería fantástico. Oh, tan boas, Moi ben, desde logo, o que non fajo en galego. O que non fajo en galego. Quedamos aí. Veña, comezamos. Mirade. Touciño, un anaco. Chega. Esto nos chega para, mira, un, dous, tres, por lo menos para catro caldos, este anaquiño. ¿Qué facemos? Cando vemos que se vai tal, que se nos pode, vai a durar tempo, eu congelo directamente, collo en anaquiños así pequenos e tal, papel film, papel de plástico e tal, e meto no congelador. E aí teño sempre un umami listo para calquera, para calquer guiso. ¿Qué vamos a facer con isto? Desgrasar, quitar aquí todo o sabor. O nove, o poñemos, baixamos de aceite, mira, botamos este para que se animase un pouquiño. E aí deixamos. Agora, pouquiño a pouco, imos a preparar os ingredientes. O primeiro que imos a facer, cortar a pataquiña, pelala e cortala. Ben, non quixen complicarme moito a vida. Vou ir por un par de cenorias, que teño aí na neveira tamén. Sí que estou de acordo de que unha crema de verduras non ten que ser, entre comillas, non, digamos, todas as sobras. O que vaya sobrando, un barón de crema, pode ser. Ora, que podemos pensala tamén. Canta máis variedade de verduras e metemos unha crema, máis indefinido é o sabor. A non ser que usemos algo que domine sobre o resto dos sabores, non? Pero é importante, moi importante que teñades en conta iso. Non todo vale para unha crema. Vale para unha crema, igual que non todo vale para unha paella ou para un arroz. Estou de acordo, pois vou fajo, tamén. Oye, que teño isto, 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 facemos unha crema con todo e xa está. Pero cando queremos buscar un sabor concreto, en este caso que queremos resaltar, intentamos que o resto dos sabores se manteñan un pouquinho. E vos vou poñer un exemplo moi claro. Que pasa, por exemplo, cando facemos adalloporros que van, esas cremas van en son brancas. Unha das características, non, que ten adalloporro, aí non lle podemos meter un pemento, non lle podemos meter un chourizo, non lle podemos, simplemente o caldo de porro, o allo e demais, como metamos algo máis, xa distorsiona. Chamamos o que lle chaman as receitas pechadas. Cando falamos tamén aí atrás, a que lle chamamos receitas pechadas, o que non sepades e tal. Eu lle chamo, por exemplo, un caldo galego. Un caldo galego aí son esos ingredientes. Non podemos meterlle un alcachofo, un caldo galego. Ou non podemos meterlle, eu que sei, un conexo. Non pode ir, o caldo non pode ir, entendes? Non, o caldo galego é así. Podemos variar a verdura de temporada que teñamos, pero vai levar a pataca, vai levar o unto, e vai levar a unha fabiña, e nada máis. Non pode levar absolutamente nada máis. A partir de aí, bueno, pois, con isto é o que me refiro, vale? Con respecto ás verduras, exactamente igual. Podemos hacer o que queiramos, podemos mesturar, sí. Podemos definir tamén o sabor, depende do que mesturemos. Tamén é certo. Vale. Esto está soltando, Xa temos humedecida aquí con grasa. Esto vai quedar aí hasta o final da cocción. Non sabedes o gusto que lle vai a dar. Todo este aceitinho despois vai se disolver. Co resto, quedou estupendo. Pataquiña, igual, escachamos así. Da igual porque despois vai a ir co brazo batedor e veña, tira para adiante, Eso sí, intentar que todos os cortes teñen o mesmo tempo de cocción. Se botamos así unha pataca, pero despois, isto tarda 40 minutos en cocer, ou 30 minutos. Entón, se facemos así, sabemos que vai a tardar 12, como moito, que o tempo que precisamos para facer unha cremiña de verduras. Xa sei, co lume lento, pero se queremos conservar todas as súas propiedades das verduriñas, canto menos tempo de cocción poñamos, mellor.
De feito, o temos comentado, por exemplo, na espinaca, eu a espinaca, cando lle fago a crema de espinacas, poño a base de pataca, con cebola, con allo porro, con seu dente de allo. Casi sempre, comentaba yo ahora mismo a Luís, a meu compañeiro, lle decía, é raro que fago unha crema que non lle boto unha cabaciña. Raro, eh? Ou unha cabaciña, ou un anaco de cabaza, pero sempre lle boto. Por que? Porque fai un corpo tamén. E despois, a cabaciña dentro dunha crema tamén é moi neutra. É como a pataca. Non vai aportar moito sabor, pero sí que nos vai aportar esa untuosidade. Cuidado ca pataca tamén, eh? Cando metamos nunha crema de verduras. Porque como nos pasemos con ela, como digamos, oye, pois nada, bota a pataca e así facemos máis, ou queda máis espesa. Despois a crema, cando metamos na boca, vai dicir, aquí que cae un tubo de pegamento, ou que pasou aquí? Porque queda así como moi... non mola. Ben, vai collendo. Gustaríame que estuviérades aquí para chillar o de aquí dentro. Que rico. O allo, medio. Medio dente. Así, anaquillos, non quero facelo máis, non quero máis. Ben. Esta pequeniña. Mira onde me quedou un anaquiño de cebola, ves? Llevas para dentro. Aí. Vale. Vou baixar. Vinde comigo. Vou a botarlle unha cenoria ou dúas. Que teño aí na neveira. Imos alá. Está ben, son desas cousas que tampouco poden faltar, eh? Agora mesmo dixen, bueno, quedou, parece que quedou un poquinho escasa. Como solucionamos? Botamos un par de cenoiras. E listo. Vale. Vale. Ben. Unha e dúas. Cando non temos que decir, contamos. Se chega a ver tres cenores, eu vou decir tres. Para aclararvos, non? Que son tres. Ai, deixate de conachadas, ameixeiras. Vamos. Adentro con elas, que rustran tamén un pouquiño. Veña. 2, 3, 4, 5, baixou o 2. Esto en realidad estaba ao 9, eh? Ora o teño 8. E daqui xa vai directamente o caldo. Esto quitamos de ao final. Sal. O caldo temos oso. É dicir, non ten nada de sal. Por suposto, pementa. E listo. Aquí agora mesmo, os outros. Neste caso, destrugas, eu non o faría, porque quero probar e quero disfrutar desta cremiña. Pero, es que dálle moi ben tamén un pouquinho de cúrcuma, un pouquinho de curry, e facemos unha cremiña un pouquinho diferente tamén. Outra cousa, que indo fixo un outro día tamén. Falaba da pataca, que lle dá untuosidade e espesor ás cremas. As lentellas, o arroz, unha presiña de garabanzos, unha presiña de tres ou catro favas, todo eso tamén dá moito espesor. Eu fago moito, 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 me de pataca con unha presiña de arroz. A veces outras dúas cousas, boto a pataca e máis unha presiña de arroz. Ora, tamén o teño feito con lentellas, moitas veces. Bueno, vedes o que pasou aquí, verdad? Todas as verduriñas comenzaron a sudar. Se o vemos, mirade, esto, se o botamos en cru, todo esto que vemos por aquí, toda esta salesiña, estes son os xugos da verdura. Se o botamos en cru, vai a quedar moitísimo máis ácido. Ahora mesmo se está cociñando, cambio o arrefendo, cambio o gusto, e agora, sin que tome cor, e cando incorporamos o caldo. Co teño aquí fervendo. Tienes pouco tempo para un caldo. Correcto. Debe estar unha hora, polo menos. Unha hora a lume baixo.
Pero temos prisa, como teño eu, e moitas veces non temos unha hora de facer as cousas, non? Canto máis despaciño, mellor, os caldos de carne. Que facemos para solucionar o problema? Pois o que facemos é, é iso. Concentrar un pouquiño máis o sabor. Neste caso está bastante concentrado. Por que? Porque botamos moi pouquiña auga. Entón, todo o sabor es... está aí. Vale. Veña, mirade que, esta cor é por iso, sabedes? A cor que colles es caldiños é polo rustido que lle fixemos antes, ca carcasa, do, cos osos do polo. Aquí lle botamos tamén un oso de tenreira. Ahora, que para facer un, así un caldiño curto... Listo, eh? Vale, fora, non lle vou botar máis. Esto apagamos. 3, 2, 1, 0. E aquí, tapamos. Se non tapamos, alavai o caldo. Todo. Vale. E isto, imos a retirarlo tamén de aquí, eh? Imos retirarlo aquí porque non... xa non pinta nada este caldiño. Aí vai. Fora. Libramos. Ben, trapiño, a esta cociña. Que hai unhas pingeñas fora que xa están molestando. O teño no 9. No momento que comeza a ferver, baixamos aproximadamente 6, 5, lume medio. Lume medio, uns 20 minutos, ten que chegar. Non llevo todo máis, porque moito máis perdemos todas as vitaminas. Incluso a veces hasta menos. Cal que era o marcador? Que debes saber o tempo exacto. Non o dixo eu, nin vocido vos. O que tedes que facer para saber o tempo exacto é coller un coitelo un... e pinchar a pataca. No momento que a pataca xa entre un pouquinho, xa podemos retirar o caldo. Xa está feito. Que é o máis duro de facer? O resto podemos comelo en cru. Todo, absolutamente todo. Aceite de oliva, virxe extra. Aí, o fondo da tixola. Allos. Para esta cantidad, 4, pareceme ben. Parece moi ben. E pemento. Eso sí, non creo que vou enseñar agora como se fai unha allada, Xa fixemos trucos, casalladas, lembrades, non? Para que nos salga ben limpiña de como escoábamos nun coador de tela, desos coadores que se usan para o café. Pois aí salimos unha allada limpiña, limpiña. Despois, no mesmo coador, tamén temos outro xeito máis, que ter o aceite ben quentiño, entón botamos o pemento doce ou o pemento picante no fondo do coador, pasamos, é como se fose unha infusión, exactamente igual. Vai pasando polo medio, o aceite así en cru, é dicir, totalmente virxe, co sabor, evidentemente, dos allos, pasa polo medio, vaise filtrando, e cando chega abaixo, o recipiente de abaixo, está todo perfectamente tintado de vermello, con todo o sabor do allo e do pemento. Cal é a diferencia? Al non ir todo o gran que hai aí, vamos a ter unha salsiña limpa, moi brillante, moi bonita. Moi bonita. El ojo a salsa son bonitas? Son. Eu si da fun que lle dices, chimichurri, xa fai. Churrasco. Chimichurri, churrasco. Anda que non sacan sonrisos as salsas. Anda que non son bonitas. Adentro. Adentro con estes alliños. Voulle botar un pouquiño máis de aceite. Chéjame, porque ao final necesito, vou precisar 4 pingas. Os aceites son 4 pinguillas, non? 4, 6. Nada máis. Que pasa se me queda feito? Xa me queda feito para mí. E que sempre falamos, cantidad de veces, de os biberóns, non? Que temos a casa do aceite, sempre está presente, as dúas clases de aceite. Eu teño o que coño o biberón, o podes facer así directamente, porque ese aceite é para mollar, o das torradas das mañas, non? Que sabe, pá, eso lle botas as torradas a que... Un tomate, deses que mercas aí, sabedes, que non son daqui. Que non son daqui, que non saben a nada. Botas ese aceite, oh, que rico tomate, que rico aceite, tomate, que...
Bueno, pois oi farada, e despois o aceite, oi verón da hallada. Que xa teño por aquí, aquí vai a ir. Xa teño limpiño, despois vou a ir con... Voulle botar cando este o alliño, xa cando colle a súa, o seu colorciño e demais, xa retiro e metolle este pemento. E despois de aí, o verón. Isto vai me servir para esta receta, pero para moitas máis, eh? Para moitas, para petiscos, para bocatas, de botarlle bien encima do bisté de polo e tal, que facemos o bocate, xa escate... Para o mexillón, que abrimos e tal, e botamos tamén un... E facemos, e, ai, mexillón se cabelle, mexillón con salsa galega. Para a pataca cocida, tamén. Por eso son deses biberóns que quedan importantes. Aí o deixo. Vosotros facede, se o queres facer, ven, e se non... 6, 5, 4, 3, 3. Aí, vedes a burbulliña como empeza pi. Ese é o xeito. Aí, cando o allo comeza a deshidratarse, non evapora a auga do allo, porque aí hai auga, e quédase dentro do aceite. Non aí onde colle o sabor. Vale, por aquí, que imos a facer? Unhas migas, unha sopeña, ten que levar pan, e co vaso de leite, te pon a cunca de leite diante, de onde están as galletas, ou o pan, e, pois a sopeña tamén, non? Pode ir en cru, tal e como ven, que será que non podemos sacar o peito con os pan galegos, pero nosotros seguimos a facer, e coller este de serra, váleme amiga, amiga do pan, non amiga de amiga. Este é un chiste moi de Rafa Durán. Teño ganas de verlo, eh? Sabe tempo que non ven por aquí. Amiga do pan. Aquí é onde podemos facer, que cantidad de veces fixemos, estes cuadradiños, este non corta ben así. E quedanos así, moi bonitos. De feito, vou facer algún, veña. Así. Bueno, non saleron moi regulares nestos, pero outro xeito tamén que queda moi, moi ben, polo que falábamos antes, que vos comentaba que torran as esquiniñas, sabedes, é este. Facemos así. E despois cada comensal pode poñerlle, botemos nun cunco e cada comensal que bote no seu prato e que faja o seu empratado. Isto vai aquí a tixola, así, directamente, con un chisco de aceite. Cando quento o aceite, misturo todo. Vale, compañeros, que me queda? Nada. Facer o que vos expliquei no último intre. Imos a coller, cando este lista, trituramos, metemos as estrugas aí, volvemos a triturar e xa temos a crema lista. Imos a torrar o panciño e facer a hallada. E nada máis. Despois empratamos con un pouquiño de ceboliño e coa salsa de iogur. A salsa de iogur xa vou ter feita agora, mirade. E o iogur, aceite do bo, chisquiño e un pouquiño de sal. E que a veces riñenme. Me teñen dito, pero oi, botas e pementa a todo, ti non xa botas. A min gustan as cousas con pementa. Eu hasta en cru, xa botas. Patacas fritas, pementa, para min. Esto vai no último intre, vale? Vémonos agora, no chisquiño dun ollo. Agora. Hoxe ceamos cremiña e para iso dedicámoslle tempo a facer un bo caldo de polo e verduras. Despois, noutra tarteira, rustrimos lixeiramente as verduras que imos empregar na crema xunto cun anaco de touciño. Cubrimos co caldo de polo e deixamos cocer durante 20 minutos aproximadamente. Incorporamos as estrugas e trituramos co brazo batedor. Nunha tixola, facemos unha hallada con aceite, allo e pemento picante. Noutra tixola, poñemos a torrar unhas migas de pan e nun cunco aliñamos co iogur o aceite, sal e pementa. Empratamos e listo para comer.
Vale. Convertímolo en cremiña. Botamos así unas pinguiñas. Unas pinguiñas bastantes así. Que non falto pan, eh? Por favor, que non falto pan. Unos anaquiños. Perixel ou ceboliño. Aquí o ceboliño pégalle, pero que moi, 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 moi ben. E damos o rock and roll, non? Esa hallada con ese pemento picante que o que vai facer que ese plato faga e suba para arriba. E facemos así unhas... Sin máis, quieto. Quieto, varao. Compañeiros, compañeiras, temos aquí algo saudable, eh? Hoxe deixamos a carne, vamos a portarnos ben, vamos a cear en vez dun plato. Se nos quedamos con fame, collemos dous, pero sin máis. Un biquiño, unha aperta e ata outro día. Chao.